Esta panadería é o resultado de anos de constancia e de aprendizaxe, un negocio formado por un tándem perfecto, el panadeiro e ela pasteleira. Con esta compenetración todo parecía que estaba destinado a triunfar e por iso xuntos decidiron abrir este establecemento. Foi un pouco casual, ela era cliente dos meus pais, ela estudiou estudiou cociña e servizos, a parte de cafetería. E, bueno, no meu caso, era panadería, entonces entre os dous completamos os tres ciclos de alimentación que se poden hoxe en día estudiar nos centros de hostelería, non? Bueno, pues a verdad foi un pouco así casual, pero mira, aquí estamos. E se por algo destaca Masame Bakery Lab é sobre todo pola calidade e pola variedade dos seus produtos. A día de hoxe temos o pan máis caro de Pontevedra, pero de calle ademais. E sen embargo a xente está aceptando moi ben. En canto a pan, pans temos de todo, 100% centeno, 30% centeno, todos os días. Un pan máis económico, un pan máis premium. Os domingos sacamos un pan 100% fariña galega, que con 48 horas de fermentación, xa amasamos o viernes para domingo. E, bueno, pois, rompéndonos moita cabeza porque ir por unha línea de panadería de calidade é moito máis complexo que se foramos unha panadería de batalla, non? Pero a verdade que a aceptación está sendo pois moi boa. Pero como non ia triunfar este establecemento, se conta ademais co mellor panadeiro artesá de España. Dani Pampín conseguiu este premio o ano pasado en Cazorla, unha recompensa a moitos anos de traballo. Empecé bueno, un pouco, pois, como todos os panaderos que lle cae isto de familia, pois vas empezando un día pouco a pouco, un día tocache descargar a leña cando eres neno, o día seguinte tocache botar unha man na panadería, e, bueno, cando tiña 16 anos planteime, pois, empezar a traballar, deixei de estudiar, algo do que me arrepentín despois moitísimo, porque o que non fixen antes, tuve no que facer despois. Pero, bueno, a verdade que aquí estamos e moi contento, pouquiño a pouco, non? Formándome todos os días, despois saquei o título de técnico en panadería, na escola de hostelería, e, bueno, pois pouco a pouco. Sen dúbida, a profesión de panadeiro non é un traballo sinxelo, por iso Dani está convencido de que chegou ata aquí grazas a Constancia de traballo, como en todas as profesións, non? Isto non é diferente, pero tens que ter un punto a maiores que en outras profesións, porque traemos de noite, bueno, é un pouco diferente, non? Quizás a profesión de panadeiro a outros oficios, teñe que poñer un puntiño máis de pasión e de ganas. Esa paixón e esas ganas demóstranse cada día nos seus produtos. Pan, empanadas e doces de primeira calidade que consugan á perfección a tradición deste oficio e a creatividade dos novos tempos, porque como din eles mesmos, un bo pan non depende do lugar, depende das ganas de facer ben o teu traballo. E tanto Dani como Natalia teñen ganas dabondo.